Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante un día máis que a información. Hoxe luns, día 31, último día do mes de marzo, no que lleximos a falar na radio e na televisión municipal de Cerceda, principalmente para empezar desa manifestación multitudinario con unhas 500 persoas que estiveron durante prácticamente unha hora, hora e media, pois manifestándose a favor de un arranxo total do Colexio O Cruce de Cerceda. Escoitaremos e miraremos reportaxe dese acto. Falaremos tamén da renovación das plazas da escola infantil e tamén aqueles que queran ir de novo ou novas plazas para a escola infantil Os Pillavans de Cerceda para o próximo curso. Falaremos tamén de que aínda queda algunha praza para a excursión a Cataluña. Falaremos da exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego que se presentaba o pasado venres na sala de exposición Xosé Neira Vilas. Recordamos o programa de envellecemento activo, da recollida de plástico agrícola que haberá o próximo día 9, tamén a carreira solidaria aos 11 das vías ten aberto o plazo para anotarse. Falaremos de que hoxe se pode doar sangue no campo da feira de Cerceda pola tarde ata a noite, e da ITV que se pode pasar tamén en Cerceda a finais do vindeiro mes de abril. En canto aos deportes, repasamos os resultados dos nosos equipos nesta fin de semana e, por último, temos que falarlles do tempo, donde as previsións para mañán son de unha situación tamén prácticamente anticiclónica. Aí poden escoitar, estas eran os cánticos que facían os manifestantes hoxe no Colexio O Cruce de Cerceda, aproximadamente ás 10 da mañán, unhas 500 persoas da comunidade educativa escolar, pero había de todo, había veciños, representantes políticos de todos os cores, había avós, había veciños que en sí querían apoiar a estas reivindicacións por parte do colexio, tamén estaban representantes do AMPA esta mañán, donde, insistimos, comunidade educativa, pais, veciños, alumnos, políticos de todas as cores se manifestaban diante do Colexio do Cruce para pedir á Xunta a reforma total do centro, que xa se ven solicitando dende fai máis de 10 anos ante o deterioro do edificio escolar. Unhas 500 persoas, máis ou menos, se concentraron arropados con pancartas, coreando consignas reivindicativas, e tamén o AMPA sumouse á concentración pacífica e manifestaron a súa intención de seguir pelexando polo arranxo integral do colexio que, antes de que chegara a borrasca Martiño, xa presentaba carencias estruturais importantes que provocaban humidades importantes, insistimos, chegando a chover dentro das aulas. Tamén reivindican a AMPA falta de aulas, falta de profesorado, etc. Consideran dende a propia AMPA que o centro está en estado de abandono por parte da Consellería. Xa no ano 2019, a Xunta se comprometeu a reforma integral de xeito verbal a través de Indalecio Cabana, xefe provincial de Educación, e dende aquela, dende 2019, siguen esperando. Actualmente hai 11 aulas reubicadas en espacios facilitados polo Concello. Nestes intres, as obras de sustitución e reparación da cuberta se están levando a cabo. Os manifestantes de hoxe pedían, con consignas e pancartas, a reforma integral do cruce. En este caso tamén pedían máis información sobre a reparación en curso, tamén pedían un informe independente que certifique a seguridade do edificio e coñecer o plan de contingencia para os alumnos. Precisamente nesta manifestación, ali tamén estaban participando representantes do AMPA, cas que podemos falar sobre estas peticións que facían. Dende a AMPA está desapoiando tamén esta xuntanza de pais, vemos xente da política, de todo o mundo reivindicando o mismo, non? É unha manifestación espontánea. Que facedes aquí realmente? Que pedimos? Pois o que pedimos é que, xa que aproveitar, que xa que teñen que arranxar o tellado e o muro que tiveron que tirar, fagan a reforma integral que levamos pedindo dende fai anos, que prometeron que estábamos nunha lista integral e seguimos agardando todavía
sen ninguna información. E como estamos neste momento? É dicir, vos vedes seguridade ou en plenas obras? No, seguridade non se ve, porque desde que o centro, por orden da xefatura, reubicaron nenos, eso é porque seguro non está. É o máis grave que eso, mandaron a reiniciar as clases antes de facer un estudio específico de como está todo, sabes? Estrutural, todo. Entón, nós seguro non o vemos. E de feito é eso, hai moitos nenos reubicados, sea no edificio de primaria, hai algún curso da ESO, despois hai terceiro, cuarto da ESO e sexto de primaria que están no edificio do auditorio, en aulas que cedeu o Concello. Entón, nós desde o noso punto de vista, seguridade non vemos, para nada. O que se trata é de aproveitar esta desgracia que pasou, para que se atenda a vosa reivindicación, ¿no? De que por fin se arranxe un colexio que estaba en malas condicións, non por isto, sino que previamente, e incluso podedes publicaches imágenes con cubos de agua recollendo en aulas. A xente protesta porque caeu o tellado, foi unha solución para que arreglen. Nós o que pedimos é que o cole non era seguro nin antes de Martiño nin despois. Quero dicir, non sei que utilidade ten a Xunta de empezar o cole tan pronto sin ter organizado. Hai nenos reubicados en distintos sitios que non sei se saben que poden ter algún tipo de peligro, non sei se a Xunta ten un plan de evacuación ou de emergencia por se pasa algo, porque está moi ben que o Concello, sí, deixou espazos para pasar do paso, pero eso non é a solución. Os nenos non poden estar nun lado, uns en infantil, outros, e os de infantil que teñen que baixar 4 veces en autobús de arriba para baixo. Non pode ser, eso non é xusto. E a Xunta tampouco pensou nos nenos con necesidades, que esos nenos están o pasando moi mal. Dou fe, porque teño un. Entonces, eso de que hai unha reforma integral, sí, que fagan as cousas ben, que nos reubiquen nun sitio a todos, e que monten o colegio como teñen que montar. A comunicación é escasa. Moi escasa, creo. Moi escasa. Como AMPA pedimos explicacións ao xefe territorial, pero non contesta. E a dirección do centro contesta o que hai no avalar. A conta gotas, o mínimo. É o que sabemos. Cando preguntamos, si nos din, pero eles tampouco nos din moita cousa. Falta de información tamén ao cole, sabes, do que é de parte da Xunta ou Consellería o que é o centro, a dirección. Eu penso que sí, que hai unha falta, sí. Eu creo que sí, A reforma integral incluye, sabes, aumento de espacios, é dicir, unha aula de música que desde a pandemia tuvose que sacar para poñer unha aula de primaria, están sin aula de música, que máis aulas? Típica tutoría para recibir as familias que tampouco, o comedor, o que fixo Martiño? Pois xa que ahora dunha vez que pasou ir a por todas, é dicir, aproveitar o tirón e reclamar xa e pedir o que nos pertence, vamos. Este cole entendo que é moi antigo xa, aquí nunca se fixo nada, nin reforma, nin nada. O que se vai facendo, nada, se aparece tal, e bueno, máis que nada que fai o Concello. O mantenimiento do Concello, levamos anos facendo bastante mantenimiento, cousas que non lle corresponde. Que non corresponde ao Concello, fai no eles. Pero se a Consellería non atende ao que a demanda, pois... Pois seguiremos falando deste tema para ver como transcurren as reivindicacións e cambiamos agora totalmente de tema, aínda que falamos de curso escolar, pero dos máis pequeniños, da escola infantil, porque ten aberto plazo para renovación de plazas ou para novas plazas na escola infantil Os Pillavans de Cerceda para o próximo curso escolar 2025-2026. Ata o día 15 de abril está aberto o plazo. A documentación precisa que deben axuntar xunto co modelo de solicitude poden atopala na sede electrónica do Concello ou no rexistro do Concello, na planta baixa. Esta documentación debe ser presentada tamén a través da sede electrónica do Concello, poden facelo presencialmente no rexistro na planta baixa ou nos servicios sociais, na terceira planta do Concello. En caso de que sexa presencial, ten que ser pola mañán de luns a venres de 9 a 2. Un Concello de Cerceda que ven de sacar a licitación a ampliación da escola infantil Os Pillavans, unha actuación que permitirá mellorar a capacidade do centro, en este caso con un orzamento de 151.000 euros
o que se vai a facer é a construción de unha nova aula de 70 metros cadrados destinada ao grupo de idade de 1 a 2 anos. Tamén dende o Departamento de Benestar do Concello nos informan de que quedaron algunhas prazas vacantes de última hora para a excursión a Salou, que será do día 8 ao 12 de maio. Do 8 ao 12 de maio quedan algunhas plazas libres. Se alguén quere anotarse, pode facelo. En canto a viaxe, esta viaxe inclúe a visita a Barcelona, ao Parque Nacional do Delta do Ebro, a Tarragona, a Miravet ou a Reus. O precio é de 600 euros por persoa, que incluye o autocar, o aeroporto, o avión, a pensión completa, un cruceiro polo Delta do Ebro, guías turísticos, 4 noites de hotel de 4 estrelas e a entrada ao Parque Güell. Se alguén quere anotarse, ten que facelo na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais. O pasado venres se presentaba a exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego. Foi, como decimos, o pasado venres. Esta exposición vai a estar ata o 28 de abril na sala de exposición Xosé Neira Vilas, na Biblioteca Municipal. Se poden contemplar aí a unha exposición de 150 anos da chegada do ferrocarril galego. Un acto de presentación que tivo lugar, insistimos, o pasado venres, a 6 da tarde, coa presencia do alcalde Juan Manuel Rodríguez e o comisario da mostra, Carlos Avellán. Se poderá ver de luns a venres, de 3 da tarde a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 1 na sala de exposicións Xosé Neira Vilas. Máis temas, agora falamos do programa de envellecemento activo. En este caso, o Departamento de Benestar do Concello sigue insistindo nesta actividade tamén chamada en forma corpo e mente que se está levando a cabo nos locais sociais de Rodís, no da Silva, no de Queixas, no de Meirama, no da Baixa, no Piñeiro ou tamén no de Cerceda. Unha actividade que consiste en que se realizan actividades para adestrar a memoria, pero tamén gimnasia de mantenimento básico para manter a mobilidade, máis que recomendable para a xente maior. É gratuito, totalmente gratuito. Se alguén quere participar, tan só ten que poñerse en contacto ou ben no Concello de Cerceda, aí poden inscribirse, ou se queren, poden facelo tamén no propio local social onde se está levando a cabo xa esta actividade que lembren que é gratuita. Agora falamosles da recollida de plástico agrícola porque o mércores día 9 do mes de abril se vai a facer unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda. O procedimento para solicitar recollida é o seguinte: os interesados deben chamar por teléfono, o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 para solicitar o servicio indicando a cantidad de recoller e os datos do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga que ten grúa e tamén debe estar atado en fardos e limpo. Xa son máis de 60 os inscritos á carreira solidaria Os 11 das Vías que se celebra en Cerceda o sábado 3 de maio. Foi presentada fai 2 semanas a terceira edición da carreira solidaria Os 11 das Vías que organiza o Concello de Cerceda coa colaboración de Atlética a Silva Ordes e tamén co albergue da estación. Se trata de varias modalidades, unha carreira de 11 kilómetros, unha andaina de 4 kilómetros e probas para os máis xóvenes. O precio para participar na carreira é de 6 euros, mentras que de 1 euro para a andaina. Os cartos recaudados irán íntegramente para a Asociación Española de Loita contra o Cancro. O ano pasado recadáronse 798 euros que foron doados a esa asociación. E recordamos que se quere vostede doar sangue estaría a tempo, porque se nos sigue no informativo do mediodía ou incluso no da noite, o autocar doados do Centro de Transfusións de Sangue de Galicia está esta tarde no campo da feira de Cerceda. Vai estar dende as 6:30 da tarde ata as 9, de 6:30 a 9, se pode doar sangue no campo da feira de Cerceda hoxe luns. Xa en canto aos deportes, imos a saber como lles foron os nosos equipos nesta fin de semana. Falando de fútbol, falamos da segunda categoría Galicia, donde o Queixas se viu sorprendido polo último clasificado, o Sporting Ciudad, agora xa non é último clasificado, perdeu 2 puntos, podemos decilo, porque o Queixas mereceu máis. O resultado do Sporting Ciudad 0, Queixas 0 foi o que
foi o que en este caso prevaleceu o remate do encontro. Aínda así, o Queixas con este empate a 0 tantos suma un punto máis, que tamén é positivo, xa que na loita polo ascenso que neste intreteno directo pois mantén esa posición. Segundo clasificado, unha mágoa, porque o líder da categoría en este caso empataba tamén o seu encontro, que podía o Queixas acadar o primeiro posto nesta xornada. Non foi así, pero mantén a distancia de tan só un punto co líder e mantén a distancia cos equipos que o persiguen. Por tanto, resultado Sporting Ciudad 0, Queixas 0, na Torre na xornada de onte. Na terceira categoría Galicia, o Cercedense perdeu pola mínima contra o Aranga. Aranga 3, Atlético Cercedense 2. O descanso perdía por 1-0. O Atlético Cercedense dáballe a volta o marcador cos tantos de Barreira e de Dani Nieto, e despois o Aranga nos últimos minutos pois volvía a darlle a volta ao marcador. Xa prácticamente no descanso conseguía os 3 puntos. O Samartiño, en este caso, vencía por 2-0 o Mesía. O descanso se chegaba por empate a 0 tantos, e na segunda mitade os tantos de Martín Pombo e de Martín do Campo facían que o Samartiño sumase 3 puntos máis na Liga. E tamén outro resultado positivo para os Rodís, que xa son varias vitorias consecutivas, casi que 3 ou 4 vitorias consecutivas leva o Rodís despois de un mal comenzo de Liga. Agora está facendo unha gran segunda volta. Rodís 3, Carral B 0. No descanso xa vencían por 2-0. Os tantos foron acadados por Javier, por Dani Arcai e por Óscar. Nos imos co fútbol de base do Atlético Cercedense. Os xuveniles perdían na casa. Atlético Cercedense xuvenil 0, 11 Caballeros 2. Era o resultado ao final do encontro. Os cadetes, pola súa parte, gañaban claramente. Atlético Cercedense cadete 5, Betanzos B 1. Os tantos do Atlético Cercedense acadados os 4 por Pablo, 4 tantos por Pablo e un conseguido por Raúl. Os infantís do Atlético Cercedense perdían en Curtis. Curtis 2, Atlético Cercedense infantil 1, tanto acadado por Martín. Os alevíns vencían claramente. Atlético Cercedense Alevín 4, Arteixo C 1. Os benxamíns, o benxamín A, en este caso, vencía a domicilio. San Pedro B 2, Atlético Cercedense benxamín A 4. Os máis pequenos, os prebenxamíns, perdían a casa. Atlético Cercedense 0, San Tirso 4. No fútbol femenino comenzaban a Copa. O Atlético Cercedense vencía na casa claramente. Atlético Cercedense 3, Escuela de Fútbol Zenit 0. Os 3 tantos acadados por Laura. E tamén xogaba na segunda B de veteranos o San Martiño, que vencía claramente Olímpico B. Olímpico B 0, San Martiño 6. Os tantos acadados por Marco 2, Daniel Loureiro e Iván. Conseguían os seguintes tantos. Outro foi en propia porta. E tamén xogaba o Rodís de veteranos, que perdía contra o Cervera. Cervera 3, Rodís de veteranos 1. O tanto acadado por Roberto. Xa rematamos co tempo. Mañá martes Galicia vai a quedar nunha situación intermedia entre altas e baixas presións, aínda que predominará máis aínda as altas presións. O que vai a traer con elo é que mañán teremos ceus con nubosidade de tipo medio alto canto máis ao norte da comunidade ou canto máis hacia a franxa atlántica. Decir que as temperaturas mínimas van a ascender e as máximas terán un lixeiro descenso. Os ventos soprarán do sur-suroeste, moderados rolando al este co final do día. Co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eiris, na redacción, e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.